Sí, Sañobre. Etc. 28 parroquias. ¿Sabes? Estamos haciendo una colección de crachas. Tenemos 16. ¿De qué será palabra rima? A parroquia, no me da parroquia, a palabra rima. ¿Vale? O ritmo, vamos a recordar eso, ritmo, ¿vale? Aquí estamos todos juntos. ¿Vale? La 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 la. A ver si vais a ir por la boina. Bueno, quizá. A mejor no sería un tipo de ondas. Pero canté. Otro día fuimos a xogar un partido contra o Cañobre. Perdemos por 4-0. Te espera que peñan a Ñobre. Cando chegades a miña parroquia, xa volo dano nariz, pois todos sabedes que eu vivo en Toirí. Todos os do meu curso, todos os que están na berza, é pola parroquia que teñen, nada máis que a de berza. Onde vivo o mellor, e a min gustan as noces, inda que tamén me gusta vivir en Vila de Cruces. Ben, agora a penúltima prova, ven explicar Nerea. Bueno, explícalo ti ou dibujo, Mellor explica ti, despois eu se tal xa... Bueno, a ver, a seguinte prova é unha difícil. É moi difícil, é moi difícil. Imos cambiar a melodía da canción. E a melodía vai a ser a da Saia da Carolina. É dicir, vamos coller a melodía da Saia da Carolina que é a Saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila o lagarto da yo rabo. E vamos rimar con dúas palabras que son camballón e emoción. Vale, entón, temos que coller e dicir aquí estamos todos juntos, la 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 la, el camballo. Vale, de acuerdo. Ponede lo difícil para darle emoción, pero todos sabedes que somos do camballo. Veñen xa as notiñas e, moi sen, e senti moita emoción. A comida do colexo era mellor que a do camballo. Pois todos sabedes que estudar ali non é ningunha emoción. Teñome que levantar as 8 da mañá pa vir e dar o camballo. Salir da cama a esa hora non é que me faja moita emoción. Vale, moi ben. Moi ben, moi ben. Ben, realmente fixeron todos e todas de forma maravillosa. É moi difícil estar aquí arriba, Sí. Moi, moi difícil, é dicir, non é que eu me equivocase a propósito, non? Senón que realmente estar aquí con cas luces e sabendo que hai xente por aí, pois
complica moitas cousas, non? Entón, todos e todas, do primeiro ao último, vale, mirade que houve xente, por exemplo, que no último momento non se atreveu aí a subir, non deu ese último paso, vale? Pois, realmente, ten moito mérito. Eu penso que merecen un grande aplauso todos e todas. Eu creo que xa podemos deixalo aquí. Podemos facer dúas voltas. Así, vale? Entre todos, ¿no? Vamos facelo entre estes catro, vale? Vale. Se tal entro eu para estropear un pouco a rima, vale? Sobre o que sexa, Vila de Cruces, o instituto, vale? Unhas regueifas. Outro día, por exemplo, en varias aulas a xente facíao sen o retrouso de Ailala, vale? E facíao seguido e algo realmente moi espectacular, non? Vamos a intentar facelo agora con a melodía da que fan no certame de Vigo, vale? Como é? Melodía de certame. La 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 la. Eso significa que non hai, por lo menos non hai retroso, vai todo seguido, vale? É dicir, pedide, vale? O micro, empezo eu, sí? Deixe xa un meu. Deixe por aí o teu. O incluso hai outro máis aquí, vale? Vale, moi ben. Hoxe foi un día grande, non trouxemos a regueifa, pero trouxen outra cousa, trouxen, aquí está la arpeira. A la arpeira é moi rica, e se vos son moi sincero, está la arpeira daqui, vai pra xente de primeiro. Non fai falta máis saber. Dúas rapazas, dous rapaces, a ver como acaba isto. Menos mal que acaba en paces. Pois se que queres que che diga, eu preferiría unha empanada. Que eu custo a mojo do que comigo ante, que dou unha panza botocada. Vouche dicir unha cousa, vouche a dicir meu amigo, que se tes necesidade hai, tes ti o teu servicio. Nese instituto hai che moita larpeirada, pois como non vai ser? Oís Marco do Camballón e máis nada. Noies do Camballón, digo vos que non me queixo, porque para comer ben os bocatas que son de queixo. Os de queixo están moi ricos, pero digo vos co corazón que a mí me gustan máis os que son de xamón. O nivel cae en primeiro, espero ir eu nun solo, viejo. Madre mía, como regrifan estas rapazas, meu amigo. Pois iso non xo discuto, pois hai moito nivel. Mira a tripa donde vai, que xa leva unha nivel. Aquí hai che moito nivel, aquí hai che moi boa xente,
Miguel, Nuria, Noa e tamén o noso amigo Vicente. Moi ben, aí vai, moi ben, moi ben. Diz que hai moi boa xente, que hai moi boa rapazada, pero son xos de primeiros os que levan a lambonada. Pois a vida con este foco, amigo, madre mía, como cantan, é mellor marchar daqui, que isto así de mañá non presta. Bueno, moi ben, un aplausazo moi grande para este. E para vos tamén, que vos portaste moi ben, e vos tes unha atención impresionante. Viva Tenerife!